Gracias á Fundación Amigos de Galicia por contactar comigo para ser o padriño, non, durante este mes que vou estar. É un orgullo e, sobre todo, un placer. É algo que moitas veces non nos damos de conta a xente que, entre comillas, somos un poquinho máis conocidos aquí en Galicia. Entón é importante, porque agora coa publicidade, con internet, coas redes sociales, etc., pois é moi importante o que é a campaña publicitaria, porque hoxe mesmo encontrei moitas sorpresas. Fíjate que eu vivo aquí en Vila García e non sabía realmente como funcionaba, así que oír a falar, pero pensei que era dunha maneira como máis fácil e menos complexa, non? Chegar ali, coller o alimento e tal, e sin embargo encontrei con unha cousa organizada a tope. Visitei as naves, entón o primeiro que era é dar as gracias e vou colaborar no que poida, non? No que, en principio, teño pensado colaborar e ao acordo que cheguei, pois estamos traballando aí nunha canción que vai servir un poquinho como imaxe a nivel de audio, de música do que é da campaña. Trátase unha canción feita basada con a letra quitada dos poemas de Rosalía de Castro. Pois tamén o que vamos a colaborar desde Panorama, mediante a rede social, Facebook, etc., colaborar abertamente, calquera noticia, calquera publicidade da maneira de colaborar que ten a xente da campaña que Amigos de Galicia lance, pois nos vamos a colaborar mediante o Facebook. Estamos buscando unhas datas para colaborar eu co grupo de Ribadumia, non outro carallo, bueno, de Ribadumia e alrededores, outro carallo, para facer un concierto onde eu poida estar con eles dúas ou tres cancións. Unha das cousas que quero facer hincapié tamén é a campaña que lanzaron eles, que é unha cousa realmente que a xente que Podemos sale moi económica, non nos costa esforzo, sin embargo, sí que é moi importante para a xente necesitada, non? Trátase, por exemplo, da microdonación, que é €1 ao mes que podemos donar todo. O que me impactou foi o reparto de alimentos, non? O que poden apreciar, claro, é que é o que se comenta agora, non? Que antes parecías que a pobreza me refiero a non ter diñeiro para comer, non? As necesidades máis mínimas, non? Entonces, parecía que antes era unha cousa que che tocaba de lexos, que era xente que da fora mesmo, que viña, que non tiña traballo, etc. Pero agora non, agora claro, o que podes comprobar é que hai persoas que son teus veciños, que estudiaxe con eles, etc. Entonces, realmente iso impactache moito. E despois unha cousa que me impactou xa a nivel é a organización. Fíjate que nunca vira tanto tapón de plástico xunto. Esa é unha cousa que vivimos todos, non? En calquera momento... Todo o mundo pode colaborar. Nada, invitar a toda a xente que colabore, non? Que colabore, porque é moi fácil, de todas maneiras, desde unha prenda de roupa que xa non usas, que este ben estado, desde un xoguete, desde un mueble, desde unha televisión, desde calquera cousa, pois sí que se pode colaborar. Non nos olvidar da microdonación, que é moi importante, non? Ademais é moi fácil, e máis se queres calquera información, pois si son o enlace de team.com, que aí tedes toda a información, e para nós é sincero axudar. Entonces, o mellor é que visitedes ese enlace e que colaboredes, por favor.